Señora conselleira, non decepciona vostede. Volta a tirar argumentario, como xa dixen na miña intervención, o previsible, o de sempre. Eu non... O meu grupo non a interpela por vela vostede no pleno. A interpela para que de alguna vez, de vez en cando, nos conteste algunhas das cousas que a oposición lle inquirimos cando facemos sesión de control. Por eso, eu lle pedía, ao final, que xa non me quedaba tempo, que cando intervise, por favor, contestase, porque o seu deber é unha sesión de control. Vostedes falan continuamente de planificación, repiten os mesmos argumentarios e din que teñen datos, pero non din de onde os sacan, ni que literatura é esa que recomenda cando hai listas de espera e cando estas listas de espera se incrementan, no verán pechar camas hospitalarias. Dígame, porque se me dedica a leer esa literatura, eu lereina, estarei encantada, pero penso eu que non existe tal literatura que diga que habendo espera, que diga que habendo traslados a clínicas privadas e concertadas, peña ou se xa necesario nun sistema público pechar camas, no verán. E mire, di vostede que de seren necesarias abriranse. Eu preguntei en a miña intervención si hai un paciente, dos ou tres, agardando a cama en urxencias, non se poden dar altas, van a abrir vostedes unha planta para ese paciente. Conteste, porque eso é o que acontece. Os pacientes non chegan a centos. Por sorte, como xa lle dixen, non hai accidentes ferroviarios todos os anos. Por sorte. Por lo tanto, os colapsos de urxencias non se tratan de 100 pacientes, se tratan dun, de dous, de tres persoas en camas, ou 4 ou 5, e por esas persoas o que se fan son traslados ás privadas. Nunca se abre unha planta para esas persoas. Dígame aquí si vostede se compromete a que cando haya unha soa persoa en cama non se vai a facer un traslado a unha privada. E vostede di ou fala de xestionar de forma eficiente as vacacións. As vacacións non se xestionan, as vacacións cúbrense, señora conselleira, porque non vai o 100% das plantillas dos Sergas en verán a desfrutar desas vacacións, nin sequera no mesmo mes, nin sequera na mesma quincena, porque para iso hai planificacións e se levan facendo dende sempre. Vostede non inventou aquí a pólvora. E, sin embargo, cada ano pechan máis camas cando hai menos profesionais. E di vostede a vostede que lle permite aos profesionais traballar de forma máis cómoda. Non sei se é que se está rindo de nós ou que é o que pretende. É traballar de unha forma máis cómoda, ter na mesma unidade un montón de pacientes de patoloxías totalmente distintas. É totalmente comodísimo trasladar os facultativos de planta en planta para ver as facultativas, para ver os doentes da súa especialidade. É cómodo que os profesionais teñen que irse a outras unidades con patoloxías, con doentes de patoloxías que non tratan habitualmente. É cómodo trasladar pacientes da primaria a hospitalaria. Por favor, un pouco de respeto e un pouco de decencia nesta tribuna. E mire, di vostede que hai menos pacientes. Eu non sei se de alguna determinada patoloxía é posible que en algún EPOC haya menos pacientes. Non o sei. Tamén lle digo que hai golpes de calor no verán. Pero, evidentemente, ainda así, hai colapsos nas urxencias. Atrévese vostede a dicir que como hai menos colapsos, é preferible perchar camas. E vostede diría, ademais, que se fan segundo o persoal disponible. Pero é que hai milleiros de persoas e de persoal disponible nas listas de contratación. Di vostede que non é posible en algúns persoais facultativos. Diga en cales e cantos e en que número. Porque eu estou segura que eses profesionais, si é que os hai, non aseguran non justifican o peche de 1095 camas nin o peche de consultas de atención primaria. E ademais, di vostede que non se produciu nunca ningún problema. A vostede non lle parece un problema os colapsos das urxencias? Non lle parece un problema que haya persoas nos pasillos das urxencias agarrando cama? Non lle parece un problema que haya xente que non ten nin capacidade de traballar mentras sequera uns meses no verán? Non lle parece un problema que as listas en verán aumenten un 21% as cirúrxicas? Señora conselleira, non me respostou, espero que agora me resposte, que número de persoal vai disfrutar das súas vacacións e cantos van a cubrir con persoal eventual.